A Deputación de Lugo, co deporte. Cada día tostamos una cuidada selección de cafés. Así creamos Selectum Espresso, porque solo los mejores cafés pueden ser Selectum. Cápsulas compatibles Selectum Espresso, solo café Selectum, solo café Candelas. Bueno, es un poco por sostener una situación. ¿De qué manera va a colaborar exactamente la Diputación con esta iniciativa? Bueno, a iniciativa do Partido Solidario enmárcase dentro do compromiso que ten a Diputación co Breogán. No patronato pois, é unha dos compromisos que hai de labor social e por iso pois, o Breogán pois, con moi bon ollo pois, quixo aportar nesta asociación. A Deputación ca protectora leva bastantes anos xa colaborando. Empezamos pois, con pequenas melloras imprescindibles que facían falta nese albergue. O albergue, como sabedes, está ubicado nunha parcela de propiedade da Deputación, estaba inicialmente nunha parte moi pequena desa parcela. Por fin conseguimos xa cerrar o convenio onde se cedía o resto da parcela, unha parcela de 5 hectáreas, unhas 5 hectáreas, e así os cascos teñen posibilidade tamén máis de espacimento. Hai encima da mesa moitos outros proxectos de mellora, de ampliacións e de melloras das instalacións que iremos desenvolvendo, espero que neste ano xa podamos facer algunha outra inversión. E despois levamos traballando coa protectora en campañas de sensibilización, estuvemos facendo charlas polas comarcas, falando cos veciños, explicándolles realmente a problemática de abandonar un can, o que supón abandonar un can, que hai que ter claro que no momento en que unha persona colle un can e o deixa en calqueira sitio, el se está desprendendo dun problema que se multiplica económicamente, socialmente, sanitariamente nos sombreiros do resto da sociedade. Entonces, nese sentido, pois, poderíamos dar cifras escandalosas do que supón o mantemento destes animales. Ahora mesmo a protectora ten relativamente moi poucos convenios, ten 8 convenios feitos con concellos e as cantidades que estamos falando, pois xa vedes, son 300 e pico animales que están ali metidos e que supoñen un coste sanitario gracias a un convenio que teñen con Rofcodina, que é outra entidade pública que tamén está soportando nos seus orzamentos ese coste de mantenimento sanitario. Son uns orzamentos altísimos, despois, pois, todos os costes as organizacións de seguridade, a Policía Autonómica, a Guardia Civil, as propias policías locales, os concellos están asumindo uns costes moi elevados. Entonces, como decía Virginia, non só temos que conseguir adopcións para poder ubicar a estes animales, sino que, sobre todo, hai que concienciar a poboación de que non se poden abandonar animais. Xa non é unha cuestión simplemente humanitaria, que todos poderíamos alegar a cuestión sentimental do efeito de abandonar un animal, que non é de recibo nun ser humano, sino, sobre todo, no coste económico que lle supón á sociedade resolver este problema, que xa digo, é un problema humanitario e é un problema sanitario, é un problema de seguridade. Así que decir, pois, eso, que a visibilidade que este partido vai a xerar, vai a posibilitar que a sociedade coñeza este problema, que non esteo tanto vai a poder estalo gracias a esta iniciativa, que agradecemos e que aplaudimos, e ojalá pois teña a súa repercusión positiva, e ojalá pois gracias a eso se consigan adoptar algún can, se consigan novos socios, apadrinamentos, e ir camiñando pois nunha dirección correcta.